Chámome Xusto García López, levo traballando aquí na lonja de Burela, 36 anos traballei aquí na lonxa, hasta o mes de diciembre que me jubilei. O funcionamiento da lonxa de Burela é unha lonxa que está aberta 24 horas, iso implica ter unha permanencia aquí de xente, e o día a día, aquí empezamos, dependendo dos días, normalmente empezan as descargas cando é de gran sol pola mañán, marruza de pincho, ou xa é bonito, podes empezar 12 da noite, 10 da noite, 1 da mañán, 2 da mañán, as ventas suelen ser ás 6, 5 e media, 6 e media, como máis tardar. Entón, o proceso é a descarga de peixe, clasificación, colocación en lonxa, e despois a posterior venta ou a puxa, como se queira chamar, aos diferentes compradores que acudan a ela. Aquí na lonxa en Burela traballábamos 44 personas, ao jubilarme eu, máis xente que se vai xubilar, van quedar 42, está dividida en 3 departamentos, por decirlo de unha forma, no cual está o que é oficinas, nestas oficinas entra a facturación todo do peixe, hai un departamento dentro das oficinas que é a Seguridade Social e hai outro departamento que é dos Recursos Humanos. Pois aquí a lonxa está estruturada, hai mantenimiento, que é o da fábrica do xeo, que é unha sección dentro incorporada na lonxa, e pois temos outra sección que é o de lavado e de limpeza de caixas. A lonxa de Burela, en nivel de facturación en Galicia, levamos uns anos sendo a número 2 de facturación en Galicia, nas especies que predominan, a que máis nós vendemos aquí, é a merluza de gran sol. A parte, despois da merluza, temos a campaña da cabala, é unha especie que predomina moito aquí, o bonito do norte, ou bonito do norte, que é como se conoce aquí, son as especies, digamos, máis predominantes, independentemente que temos pulpo, é unha facturación bastante importante, outra serie de especies da arrastre, artesanales, iso é o que máis predomina en especies. Despois, a nivel de barcos que nos veñen, que entra nos flota de todo o Cantábrico, entra a flota desde o País Vasco, Cantabria, Asturias, sur de Galicia, portugueses, entranos unha flota de todo tipo. Aquí, cando chega un barco a descargar, faise unha previa, digamos, do que trae o barco, do que necesita, caixas, personal, xente en lonja, o que pesaje, todo. O barco atraca, descarga o peixe, vaise colocando nas lonxas, vaise clasificando, se vai colocando, e depois vaise ao proceso do que é a venta, a subasta. Desde que se subasta, os compradores, cada un cos seus lotes, o que colle, o leva ben para o seu almacén, o ben o preparan, o cargan directamente en camións, dependendo para onde vai. O normal é preparalo e o peixe despois vai a destinos. Destino é toda España, inclusive se manda peixe para Francia, se manda peixe para Italia, pero xa son os propios exportadores os que están comercializando ese peixe aos diferentes puntos de España. Desde que eu empecé aquí na lonxa, hai 36 anos, aos 3 anos de empezar na lonxa pasei a ser jefe de cancha. O proceso da lonxa, do que era a lonxa bella, digamos, chamamos o que era a cofradía de pescadores, eran unhas instalacións, naquele momento, o que había, galpós, naves que non reunían as condicións adecuadas, digamos, de mantenimiento, de temperatura, de peixe e tal. E foi cando a Armadores de Burela se creou e se fixo esta lonja, a lonja nova. A evolución, pasamos a unha lonxa climatizada, moderna, aínda os sistemas de venta eran un pouco tradicionales ou manuales, como se diría, bolígrafo, foi pouco a pouco, avanzouse moito no tema da informatización. Hoxe é unha lonja informatizada a todos os niveles, a nivel de venta. Temos un sistema de venta por pantalla e de voz que se instalou hai 3 anos, e é o único sistema de venta que existe no mundo. Non existe en ningún sitio un sistema de venta con voz e pantalla ao mesmo tempo como temos nosotros. A evolución é o cambio que se pegou do que era a subasta de voz, o rulero, o clásico rulero, ao sistema actual que temos hoxe, trouxe unhas ventaxas, brutales. Foi un cambio, como dicir, tes teléfono móvil e non o tes, non? Isto foi, digamos, un cambio que nos pegou aquí.
non se depende tanto dun rulero, aprender a rular ou a vender non é cantar para atrás, hai máis cousas que saber, cantar para atrás aprendese igual que se aprende para adiante, pero o cambio informático dache máis seguridade, digamos, en algún momento, non hai as discusións que había de quen se leu a clase conmigo, ou para, ou isto, que quen oía se se leu isto ou aquilo. Agora, cos mandos, é o que sale nunha pantalla, se sales de segundo, pois aparece na pantalla que se lixe de segundo, poden ser milésimas de segundo, pero refléjase. Iso, os dous xuntos, ao propio puxador, vendedor, subastador, sempre lle traía algún tipo de problemilla, entre comillas, pois problemilla de doucho a ti ou doucho a aquel, ou escoitei isto ou escoitei o outro. Entón, iso foi un cambio bestial, brutal, foi pero para todos, non só para lonxe en sí, nin para os empleados, tamén para os propios compradores. Eso, para min, foi a evolución máis importante que se fixo dentro do que é lonxe. Os recordos que eu teño da costeira do Bonito, de cando era un rapaz, meu pai tiña barco, os primeiros recordos que me ven era cando baixaban as varas do Bonito, que eran varas de eucalipto, que baixaban pola rúa Pascual Veiga, ou máis conocido como Calle do Can, daqui de Burela. E despois, ao posterior, ir escoller a mellor vara, a máis dereita, a flota toda aquí, ao mellor 60 barcos aí atracados, 70, donde baixábamos para aquí todos ás 8 da mañán, 9 da mañán, todo o mundo apartando barcos, axudándonos uns aos outros, que tiñas que facer hielo, un que tiña que facer víveres, outro que tiña que meter colchonetas, o que fora, todo o arranchamento para ir, e botábamos aí toda a semana, todos os días, pois preparando o que era esa a nostalgia, digamos, que hoxe, pois, que non o ves, hoxe son varas de aluminio, cada un xa ten as súas, e hoxe un cambio de modalidade, de andar a un oficio a cambiar para o outro, que neste caso sería bonito, pois na mañán ou no día se fai ese cambio. Daquela éramos moitos máis barcos e sempre nos axudábamos máis uns aos outros, había moito menos molla de atraque que hai hoxe, entón non nos quedaba outra, era a fórmula que tiñamos naquele momento. Son, digamos, os recuerdos que teño eu de infancia e de cando era máis Bonito, de como se traballaba no Porto de Burela o que era a costeira do Bonito.